directo no Galicia en Goles. Como defines este partido tan extraño, tan raro, con tantas imprecisións, con tantas perdas de balón, esbaróns? Un partido moi extraño. Boas noites a todos. Pois sí, estábamos analizando aí dentro pois o partido e creo que máis alá das circunstancias a nivel táctico que sí, que tardamos en interpretar a presión do rival e tardamos en ter a tranquilidade para interpretar que nos trataban de orientar que o dianteiro neste caso Miquel Mesa pois trataba de orientar os centrais e que tiñamos que eliminalo pois xogando esa superioridade numérica pois a parte de que tratamos de interpretar eso, sí é certo que houve demasiadas imprecisións polos dos lados, eso xeraba pois certas dudas por parte dos futbolistas, bueno, pois a verdad que non houve nin moita continuidade nos dominios do partido, non? Houve moita alternativa, bueno, sobre todo porque creo que pola nosa parte, creo que si cometimos demasiados erros con balón que lle daban opcións ao Tenerife de facer situacións de ataque, de 3-3, depois hubo un momento na segunda parte na que houve 3 ou 4 idas e voltas, bueno, creo que hubo demasiado descontrol, bueno, por un pouco provocado por todo eso que dis, non? Pero, bueno, a partir de aí, pois creo que o equipo non estuvo ben, creo que hoxe non estuvemos a un bo nivel nese aspecto, bueno, pois tratamos de, con máis corazón que cabeza, pois na segunda parte, pois tratar de facer un gol, de acercarnos á portería contraria, de tratar de ter máis dominio de pelota, pois bueno, pois cos cambios e ao final, bueno, pois non fomos capaces, bueno, certo que hubo un arreón aí ao final nos últimos minutos, pero non fomos capaces de sumar 3 puntos que queríamos, que bueno, pois creo que o equipo polo esforzo merecía, pero bueno, non estuvemos moi acertados e creo que estuvemos un pouco espesos en xeral, non? Que tal, Óscar? Fran Hermida, en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Quería facerche unha pregunta dobre, unha por eso último que dicías, non? Sobre todo por esa segunda metade onde o equipo arranca ben, logo veñen moi bons minutos do Tenerife con intervencións aí de Elton e a raíz dos últimos cambios outra vez volvedes a acercarvos á portería rival, non? Un pouco cal é a explicación desa montaña rusa e tamén che quería preguntar, bueno, con 50 puntos se soe dicir que é a barreira, non? Onde a partir de aí se consigue a permanencia. Outro día nos dicía Fernando Soriano en Miranda de Ebro que se falaría de planificar a tempada cando estiveran todos os obxectivos da temporada conseguidos. Non sei se hai obxectivos novos, se che comunicaron que hai obxectivos novos ou se está o obxectivo conseguido. Bueno, por unha parte, creo que ese descontrol, non, provocado sobre todo por esa ida e volta, por esa tamén, como falábamos antes, por encadenar pois eses desacertos, non, sobre todo na situación con balón, cando na segunda parte, despois de facer os cambios, pois é certo que temos moitos xogadores de carácter ofensivo no campo e que nos fai querer atacar rápido, querer cada vez que había un roubo atacar rápido e moitas veces precipitarnos, e creo que ese descontrol nese ida e volta pois creo que non era a intención, sino a intención era ter máis dominio de balón, pois acercar a Soriano a creación de xogo desde atrás e a partir de aí meter un xogador por diante con máis mobilidade e que nos axudara tamén na presión, que estábamos perdendo un pouco de ritmo na presión e non éramos capaces de apretar o Tenerife na súa saída, pero eso, bueno, xerou pois máis creo que un pouco máis de precipitación, non? E sobre todo por dentro, toda esa presión que necesitábamos saltarnos os xogadores de dentro, porque o Club Deportivo Tenerife nos emparexaba dentro e daquela necesitábamos saltarnos eses xogadores para xogar a esas espaldas, e aí estuvemos moi desacertados nesa situación. Bueno, de aí bueno, pues ese ida e volta, ese descontrol, non? Creo que depois decimos cambiar o punta polas condicións para xogar un pouco máis sobre Barbero e que a partir de aí se puseran os xogadores de banda e máis xogadores de dentro a cara para poder bueno, pois xogar a partir de aí, e creo que, bueno, recuperamos un pouquiño ese control depois a lesión de
Villares nos fai agotar os trocos, quitar o futbolista que no medio campo nos facía máis un pouco de equilibrio, e aí, bueno, pues tuvemos que modificar máis cousas para seguir tendo ese equilibrio, porque creo que o equipo que tuvese máis equilibrio pois era o que podía levarse o partido, dado que ese descontrol que había pois, bueno, pois facería que se algún dos dous era capaz de posicionarse en campo contrario, de evitar as contras do rival e de a través da pelota atacar a área contraria, pois sería tería máis opcións de levar o partido, non? Bueno, ao final non fomos capaces, pero creo que sí, ese arreón final, que a xente que entrou desde fora, que entraron ben, que entraron ben no partido, bueno, pois nos pudo haber dado ese premio, non? Pois polo que decías ti, ahora, bueno, pois son 50 puntos, pero non estou pensando nin si os 50 este ano chegan ou non chegan. A verdade que estamos teño na cabeza o partido, valorar o que se fixo mal, o que se fixo ben, tratar de analizalo, e xa veramos tempo para quedan 6 xornadas, quedan 18 puntos, quedan, bueno, pues moitas cousas en xogo. Vemos que a categoría está extremadamente igualada, que hai moitos empates, que hai moitos partidos que se deciden por pequenos detalles, e nós temos que seguir traballando neso, temos que seguir construindo un equipo forte, un equipo estable. Bueno, creo que levamos unha boa racha de resultados en canto a non perder, en canto a ir sumando cada semana, e para, bueno, pues, para esta categoría ese tipo de rachas é difícil de encadenar. Estamos tamén dándolle estabilidade pois ao aspecto de encaixar pouco. Creo que na segunda volta somos, xunto con outros 2 ou 3 equipos, os menos goleados, co cual a partir de aí medar nesa estabilidade para que os nosos xogadores de ataque, que teñen esa capacidade para facer desequilibrio na situación dun contra un, pois estean máis liberados, non? Buenas, mister. Primero una rápida. ¿Qué le pasó a Diego Villares? Que decías que se fue lesionado. Tiña unha molestia no xeonllo, bueno, pois ao principio intentou aguantar, pero despois xa non, faltando 15 minutos, ou creo que algo menos, 12, pois xa, bueno, pois avisou que tiñamos que cambialo, e daquela, bueno, pois aí intentamos fortalecer con 2 trocos, non? Metendo a 2 xogadores frescos no medio do campo, para un pouco sustituir a ausencia dun 6 natural, non? Que non tiñamos no campo nese momento. Justo con esos 2 cambios, no sé si, visto desde fuera, que siempre es mucho más fácil, ¿te arrepientes de que no hayan entrado antes Hugo Rama y Jenro? Que le han dado aire fresco al equipo y casi esos mejores minutos han llegado cuando han entrado al campo. Sí, no minuto 60 ou supera que todos os minutos que estiveron no campo tiña eso, pois evidentemente sí, o que pasa que os cambios uns decide antes de que pasen as cousas. Seguramente se hubiéramos encaixado un gol nun córner ou nunha situación, bueno, pois ya falaríamos do contrario, non? Bueno, analizar, sempre se analiza no momento no que pasa, había xogadores con algunha molestia e tiñamos que aguantar un pouco porque, bueno, pois non sabíamos os que todos iban a aguantar hasta o final, porque, bueno, pois e sobre todo porque hai sempre modificacións no partido, hai modificacións, pero sí é certo que se superamos o que vai pasar cos cambios antes de facelos, outro galo cantaría, non? Hola, mister, que tal? Boas noites. Adrián Menéndez, estamos en directo en Radio Marca. Hoxe un partido máis con polémica, como os anteriores. Nesta ocasión, pois, beneficiado o Deportivo, entre comiñas, non digamos. Como viches esas 2 xogadas? Tanto posible penalti de Elton sobre Diarra como o outro de Luís Micruz, no que se chama o VAR. Quería saber se en algún momento no banquiño pensastedes que se podía pitar ese penalti. Bueno, non acostumbro a falar desa situación. Xa sabedes que eu intento apelar sempre aos criterios do VAR, é o que intento falar, non tanto das decisións que se producen. Supoño que estamos acostumbrados a queixarnos sempre pois cando nos prexudican e cando nos benefician non vou entrar nese erro de intentar valorar as actuacións arbitrais, porque creo que todos temos para queixarnos. Levamos un ano bastante complicado co VAR.
eu sempre apelo a claros criterios, máis que falar dun erro ou non nunha situación determinada, porque, repito, creo que si falamos de cando nos perxudican, pois cando se benefician falará outro adestador. Entonces, bueno, non entro neso. Eu creo que a xogada pois a de Helton non a vin, a verdad, non houve nin a vin siquiera. E a outra, bueno, creo que desde o meu punto de vista que non había nada, non? Pero quero decir que non creo que debamos de entrar neso, porque creo que todos temos moito que falar seguramente si vamos a analizar as veces que nos perjudican, non? Venga, a última aí, Sergio. Que tal, Óscar? Sergio Pascual, Radio Nacional. Falabas ao comezo da tua intervención sobre as imprecisións do equipo. Non sei se atribúes esas imprecisións ao traballo do Tenerife, pero tamén de unha certa sensación de que o equipo estaba moi canso, se cadra con falta de forzas, ou non sei se hai outras razóns que descoñecemos que teñen que ver con ese baixón físico do equipo, sobre todo ao comezo na primeira parte, pero tamén na segunda. Claro, se na primeira parte non teríamos esa sensación de ese baixón físico, non? Creo que máis que nada dixen a semana pasada que a estas alturas da tempada creo que todos os equipos e todos os xogadores pois evidentemente levan nas súas pernas moitos kilómetros, evidentemente pois ao largo dunha tempada sempre se vai acumulando un cansancio xeral. Temos en conta que nós temos un equipo moi novo, con moita xente que debuta na categoría, que se tuvo que adaptar a este ritmo da categoría. Bueno, pues creo que máis alá deso, creo que o momento que un sinte no campo vai máis relacionado co que pasa, co acerto ou desacerto, que ca sensación de cansancio físico, sobre todo cando na primeira parte tamén estuvemos desacertados, non? Se houbera un baixón continuo nos últimos minutos, pois poderemos falar un pouco deso, pero creo que non é así. Creo que vai máis relacionado ca sensación que temos co xogo, non? E a partir de aí, pois valoramos, non? Seguro, creo que non hai moita diferencia nese aspecto co día do Cádiz, en cambio, pois como nos últimos minutos tuvemos ese momento bon que fixemos gol e que, bueno, cando faz gol parece que todo está un pouco máis, que todos estamos un pouco mellor, que nos dá que ese depósito pois se enche un pouquiño máis. Creo que vai máis calá en sensacións, tendo en conta que, bueno, pois levamos, creo que son 36 xornadas de Liga, e que evidentemente con 36 xornadas pois todos os equipos, todos os xogadores pois teñen esa acumulación de minutos no corpo. Pero, repito, creo que foi máis unha cousa, unha sensación do xogo que do aspecto puramente físico, non? Venga, gracias.